Na reunión trasladaronlle as queixas da comunidade educativa polos atrasos na hora de chegada e recollida dos alumnos nos centros ou a suspensión ou cambio de paradas. A gran maioría se resumen en retrasos, sobre todo en retrasos de chegada e recollida nos centros escolares, e tamén a suspensión de paradas ou cambios de paradas ou a non aceptación de diversas paradas cando hubo unha zonificación diferente nos centros escolares, non? A verdade é que creo que foi unha xuntanza frutífera e quedaron de analizar caso por caso e, bueno, estamos agora a esperas de que lle dean solución e que nos vayan contestando cales están xa arranxadas ou están a punto de arranxar. O Concello tamén lle preocupan as conexións con Noia, xa que existen gran cantidade de desplazamentos entre ambas as localidades, a consecuencia dos servizos compartidos polos dous municipios, como é o caso do Conservatorio, a Escola de Idiomas ou o Servizo Público de Emprego. Sabemos da relación comercial e administrativa que ten Boiro e Noia e, bueno, que fixemos é tamén trasladar esa inquedanza polas líneas que hai, que dicir, pola frecuencia que hai cando Noia depende administrativamente a través do INEM, non? de Boiro e, bueno, e Boiro tamén dependemos moito de Noia, sobre todo no que é o Conservatorio de Música e tamén na Escola de Idiomas e, bueno, e tamén o desplazamento que hai de varias persoas que van ao colexio a Noia, non? Tamén se abordaron na xuntanza outros problemas nas liñas regulares de transporte que comunican o municipio con outros concellos limítrofes. Algunhas das principais reclamacións das persoas usuarias son o non cumprimento dos horarios de recollida e paso polas paradas e tamén as conexións de Boiro coa zona sur de Galicia, principalmente con Vigo e Pontevedra.